De todas las definiciones que se pueden atopar de educación para la ciudadanía global, quedámonos con esta. A educación para a ciudadanía global é un conxunto de propostas teóricas e prácticas encamiñadas a coñecer e xerar conciencia crítica sobre a realidade mundial, facilitando ferramentas para a participación e a transformación social en claves de xustiza e solidariedade. Algúns aspectos claves son a relevancia de educación para a comprensión e solución de problemas globais nas súas dimensións sociais, políticas, culturais, económicas e medioambientais. A comprensión das desigualdades e injustizas como consecuencia das estruturas excluintes que imperan en todo o planeta. A importancia dun compromiso pola xustiza global, o respecto aos dereitos humanos, a diversidade e o desenvolvemento sostible. Atención á interdependencia, ás conexións local e global e á necesidade de creación de redes de colaboración e de participación. As dimensións da educación para a cidadanía global son as seguintes. A sensibilización, que axuda a informar sobre aspectos concretos e puntuais. A investigación, que dota este campo de coñecementos e saberes. A formación, que procura desenvolver capacidades e actitudes. E a acción e a mobilización, que buscan a presión política. Na educación regrada, a cidadanía global debe ser parte do currículum da escola, incorporándoa de forma transversal en todos os niveis educativos, en todas as materias e como parte dos proxectos de centro. As últimas leis educativas veñen incorporando temáticas relacionadas coa educación para a cidadanía global, con maior ou menor acerto. A actual LOMLOE fai unha aposta clara por este tipo de educación, falando de educación para o desenvolvemento sostible e a cidadanía mundial. Fora da escola, a cidadanía global debe formar parte do traballo de educadoras e educadores sociais con distintos colectivos. Por outra banda, os medios de comunicación deben crear un imaxinario colectivo libre de estereotipos e de visións simplistas e sensacionalistas da realidade. Neste ámbito tamén son importantes as campañas políticas das ONGs, como realizadas contra as minas antipersona, a explotación infantil, a débeda externa ou a favor da taxa Tobin. Traballanse moitas temáticas, entre as que se poden mencionar a xustiza global, a exclusión, a desigualdade, a pobreza, o consumo responsable, o comercio xusto, os dereitos humanos, a globalización, a interdependencia, a sustentabilidade e moitas outras. Inclúense coñecementos, destrezas e habilidades para cuestionar, deliberar, colaborar, cooperar, comunicar, debater, participar, actuar e actitudes críticas, non conformistas, respetuosas, empáticas, solidarias. Trabállase seguindo enfoques críticos e problematizadores, dialóxicos, socioafectivos, experienciais, a través do traballo por proxectos, aprendizaxe cooperativa, os estudos de caso e búscase aprendizaxes significativas, sempre abordando os contidos coa orientación da xustiza global. Búscase avaliar colectivamente o proceso educativo, os resultados e impactos, tendo sempre presente que o cambio nas representacións, actitudes e comportamentos se vai construindo ao longo do tempo. Nun mundo cada vez máis interconectado, pero tamén inxusto, a educación para a cidadanía global busca empoderar a todas as persoas para asumir un rol proactivo, tanto a nivel local como a global, contribuindo á construción dun mundo máis xusto, pacífico, tolerante, inclusivo e sostible.